Pois moi ben, don Ramón. Por aquí está todo en orden. Así que se me promete que non se vai poñer moi nervioso, esta tarde deixo ir para casa para que poida ver o derbi. Doutora, mire, sería posible que eu, en vez de hoxe... Espera a ver, doutora, non me diga que teño que pasar aquí toda a fin de semana. Pois, sí que ten que quedarse. Parece que ao final imos ver o partido aquí os dous, xuntiños. Primeiro a arritmia e agora isto. Manda carallo. Doutora, déixeme un desfibrilador a man, por favor, para resucitar a este. Cando lles metamos unha malleira. Pero de que malleira falas, ó? Se tes aí ti máis oxígeno que toda a dianteira do Celta xunta. Estás ti moi gracioso hoxe, Ramón. Subironche a medicación ou que?